Bueno, aquí seguimos despois dese corte que nos presentou Cami, moi interesante. Vale, parece como que sei que de que vale. No, está bien, hemos estado por varios stands. Estamos facendo este combo que facemos de unidade móvil e de mesa de estudo que montamos aquí en no Palesco, nesta Feira das Matemáticas que nos invitou Ipanema. Xa lle queda, Ipanema xa lle queda. Agapema. Vamos a seguir falando neste caso. Cami, levas diamá porque é unha proposta túa, me parece moi interesante. Sí, porque está con nós, Elena Vázquez. Está ou están? Están as dúas Elena Vázquez, ¿no? Tanto a decana da Facultade de Matemáticas, que antes saliu na conversa ese momento de sesga na educación, falando con Cristina. Na Facultade de Matemáticas hai unha muller como Elena. Está tamén a presidenta de Stalmat, que é ese proxecto que me gustaría que nos falaras del, ese proxecto para nenos con matemáticas. Benvida, Elena. En Santiago. Bueno, pois moitas grazas, primeiro porque esteades aquí, porque dades voz dentro e fora, e logo polo convite, non? Decir xa como anécdotas de Elena Vázquez que na facultade en realidade hai dúas Elenas Vázquez. Eu son Elena Vázquez Endón, Elena Vázquez Zabal tamén é outra profesora. Cuidado, es una Elena al cuadrado, aprovechando las matemáticas. Ya. Sí. A tres. Aquí hai dos e hai outra máis. Que vale, a outra Elena vale por 3 incluso. Buah, ya me he perdido. 5, yo ya me perdí. Multiplicamos as Elenas. Pero o proxecto do estímulo do talento matemático, o proxecto de Stalmat, ten por obxectivo sachar ese talento que sabemos que está nas nenas e nos nenos, e sabemos ademais que os 12 e 13 anos son unha edad singular para que ese talento agrome máis ou para que ese talento quede máis latente. Entonces a Miguel de Guzmán se lle ocurriu que igual que hai mozas e mozos que os sábados van a facer deporte ou a canto ou a outras actividades extraescolares que lles tocan máis o corazón, pois que hai xente a que o que lle toca o corazón son as matemáticas. Entonces, na universidade entraría creo que a promoción 14 ou 15 o ano que ven, e faremos a selección o primeiro sábado do mes de xuño, e do que se trata é despois de que se presenten máis de 300 mozos de toda Galicia, que o que pasa, seleccionaremos a 20 mozos e mozas que este ano cumplan 12 ou 13 anos. Unha vez seleccionados, van vir 20 fins de semana durante 2 cursos a Facultade de Matemáticas a probar todos os sabores das matemáticas, todos os platos combinados que se poden facer das matemáticas con outras ciencias ou con outras actividades. Vale, e esos platos serán sin gluten? Hainos, como ademais ten que haber un recargo de enerxía, porque o cerebro consume moito. A media mañá hai unhos petiscos para todos e, por suposto, para os que o precisan sin gluten, para os que teñen outras intolerancias, haberá... Toma, Julián, ven por otra. Ya sé el nombre del programa, se llamará Mateschef. Mateschef. Hay un libro de Alsina de Mateschef. Wow. Llegas tarde. Yo aquí soltando una tontería, me acaban de dejar con la palabra en la boca. No es tontería porque tiene... Nunca hai tonterías cando a xente hibrida as matemáticas con sabores, con coñecemento, con retos e tamén coa diversidade, coas tolerancias. A cuestión é solamente cambiar a forma de vendelas, non? Sí. Pois sí, cambiar a forma de partillalas, de vendelas, de compartilas, de ademais conseguir que eles pregunten, porque a veces nos parece como mestras e mestres que temos que inundar, que temos que contar todo o que sabemos, pero así anegamos a xente, e o importante é que queden espazos para que a eles se lles ocurran preguntas. Que haxa un disfrute. E as preguntas deles son esos outros sabores que eles degustan e non só o precociñado que ti lle tes preparado. Qué bueno. E cantas veces son eles mismos os que propoñen platos e cadra que ti non contabas? Eu creo que ese é o máis máxico. As preguntas que fan, o que se lles ocurre, as visións que che dan. Eu, por exemplo, sempre pensei que lle molaba moito a parte de matemáticas coa simulación do corpo humano. De feito, en Stalmat xogan con unha simulación do fluxo en sangue, en veas e arterias. E eu pensei que lles gustaba polo que se aproximaba aos cuidados. E unha vez un deles, que agora debe estar en terceiro ou cuarto de enxeñería, me dixo: con isto, Elena, faise un videoxogo moi bo. Primeiro lle sacas toda a sangue ao individuo, a metes nun depósito e coa segunda simulación lle a metes hasta que rebenten e morran.
eu dime conta que xa cumprira os 50 anos, que eu pensaba diferente, pero tamén aprendín que eles sí que disocian, e iso que queremos que fagan, ese mundo virtual que non é real, donde matar é o reto, e o mundo real donde matar non debe de ser o reto. Aí podes atopar algún cincuentón que non lo entenda. Non, a min costoume, ademais lle dixen, bueno, pero mellor as vosas compañeras non lles gusta matar. E me dixo, non sexas sexista, Elena, matar gustanos a todos. Entonces aí sí que me dieron un zasca a mí. E a verdad que eles o entenden de outra forma. Entonces Halima, que ahora está en cuarto de psicología, me dixo, non te preocupes, Elena, primeiro tratamos de matalos para acabar o xogo, e se non se matan imos curalos para deixarme a min tranquila. Pero vamos, o xogo a esta señora mayor le metieron el fleco ético, un poquito ahí, sí, un poquito de fleco ético hay que poner para que no te fueras tú para casa dándole vueltas. Una empatía muy grande. Halima será una gran psicóloga. Sí, ¿no? Qué maravilla ver cómo evolucionan, ¿no? Sí, eso é moi estimulante porque ti lles fas as fotos cando recibes con 12 anos. Logo hai un porcentaxe, un 20 e pico % que veñen a estudar matemáticas e xa os ves maiores ou os biches medrando que se foron presentando ás distintas olimpiadas. Hoxe hai unha estalmateira que está en Eslovenia coa Olimpiada Matemática Internacional. De aquí da Coruña? É de Santiago de Compostela, Gallega, sí. É estalmateira, é da terra, é de Estalmat Galicia. E é unha das 3 mozas que representa o equipo olímpico femenino nesta Olimpiada Femenina Internacional. A nivel nacional, está representando internacional. Quiero decir, pero vai con a selección española de evidentemente equipo ha pasado el de filtro ese vuestro primero, ¿no? Que nos dices, a mí me llama la atención, se presentan porque hay el mito clásico de que las matemáticas, los niños que no quieren las matemáticas, pero dices, no, es que hay 200, 300 niños que tenemos que filtrar. 400 que cada ano se presentan as probas en toda Galicia e representan a 70 ou 90 localidades diferentes de Galicia. É dicir, o noso territorio ten alma de Domingo Fontán, agroma talento matemático en moitas vilas e son precisamente os profes do ensino, os que están hoxe aquí en Palesco, os que fan de oteadores e os que os convidan a presentarse. Claro, porque pasa ese filtro que vosotros hacéis, último, ha pasado ya por filtros previos. Quiero decir, ya no es que un niño que le gusten, sino un niño que además de gustarle, da a entender que querría participar a través de su profesor. Su profesor le dice, bueno, sí, y después va pasando todo eso, ¿no? Bueno, esas etapas. Hubo un momento que eran sobre todo os profes, e son sobre todo os profes os que os estimulan, e no informe de egresados de Estalmat os que lle fixeron ferver a vocación matemática foron profes de mates. Pero como hoxe, grazas ademais aos medios, Estalmat tamén as familias acceden a esta información, a veces son os pais os que lle din, oye, pois preséntate, porque son as nais e os pais os que ven que na casa pois tamén lle bule o afecto polas matemáticas, entendendo moitas cousas, non? Entón, aí digamos que máis que filtro hai que eles din que lle molan as mates, non fai falla xa que veñan cun aval dun instituto. Claro. Moitos profes os animan e a proba a eles lles fai moi felices porque son 5 ou 6 problemas, os apartados dos problemas teñen unha graduación de dificultade para que, bueno, se tes 300 mozos que lle molan as mates, se os problemas fosen moi difíciles dende o principio, xerarías moita frustración. Entonces hai uns apartados para dicir, a min isto me mola, isto sei facer, e logo según avanzan, pois iso é máis difícil, porque senón o problema teríamolo nós, claro, porque hai que seleccionar a 25. De alguna manera, ¿no? Sí. Bueno, como acabas de falar ti de máis de 70 poboacións. Hai algunha, sei que sí, pero cal pode ser esa diferencia entre os centros rurais e os centros urbanos, os centros educativos? Notas algunha diferencia? A pregunta é malvada, xa aviso. Pero a pregunta podería ser malvada, pero a pregunta o que ten é moita riqueza, porque a veces os docentes dos centros máis pequenos, con menos alumnos, teñen máis tempo. E ademais, esos estudantes e esas familias agradecen e valoran moito máis o labor dos nosos colegas dende a educación infantil e ese tempo a maiores que lles brindan, porque é moi fácil que logo os profes se brinden pois a axudalos, a contarlles, a decirlles. Entonces,
para min eu cada vez que vou a facer divulgación a unha vila un pouco máis pequena, o que atopo é nenos con máis capacidade de preguntar, que os ollos lle fan máis chispitas, que te escoitan moito máis. Tamén pasa nas cidades, pero nos sitios onde pois eres eso, a pelirroja que lle vai a falar de matemáticas, pois te escoitan e sobre todo fanche unhas preguntas que a que ten que pensar e a que está sendo examinada son eu. Eu disparaba directamente o ratio. A miña idea era chegar a ese punto, que se entendera a importante que esa ratio por a profesor-alumno, que se entenda a importancia que é, sobre todo nunha cidade, na Coruña, non sei noutras, a información que teño aquí na Coruña, na que levamos uns anos na que os centros educativos cada vez ingresan menos nenos. Por lo tanto, vai chegar un momento en que os profesores van a ter máis tempo se non nos votan, de acordo? Entonces aí quería eu levar o debate que chamou Puxaches ti fantásticamente ben. O tempo, a mirada, o saber escoitar, e eu creo que temos que empezar a contarnos menos cousas para que eles pregunten máis. Cando vas a un centro a facer divulgación e che fan preguntas, volves pois con moitas cousas na cabeza para pensar ti, para aprender, e con moita satisfacción, claro. É que o profesor non é un voceiro da cultura, non ten que ter ese componente de escoita, sin dúbida alguna, está moi claro. Non sei. Tes algunha cuestión máis que bueno, no, o que nos queira contar Elena sin H, porque importante, como matemática, como matemática que, claro, evidentemente la H que non se fala, para que vai estar. No, a verdad que o cero e izquierda. Síntesis lingüística. Eu de pequena, cando me aprenderon a escribir o meu nome, aprenderon a escribir sin H. Incluso o meu pai me chamaba Malenucha a veces, e unha vez me escribí un Malenucha, e lle dixen: papá, o meu nome non leve esa letra tan rara. E eu que vamos, que o galego, eu creo que ten que ser en Galicia a forma de partillar as matemáticas, e na facultade somos moi activistas de sumar o galego e as matemáticas, e estamos moi orgullosos de que na próxima calculadora Casio o galego sexa unha das linguas que aparece. Pois a verdade que despois de terlle dado esa resposta de Marisa Vidilla ao meu pai e non poñer a H, pois deixo a Elena como aprendín a escribilo de pequena, porque senón cambiaría a miña asignatura e cambiaría un pouco, pero non é por aforrar, é porque foi como aprendín. Moi ben, solo faltaba que desde a Facultade de Matemáticas non estiveran por sumar. Exacto. Bueno, se están por restar tampouco pasa nada, están por sumar. Bueno, a veces hai que restar o que cuidado con sumar, que hai cousas que hai que restar tamén, ¿no? Hai cousas que hai que restar. Porque o tema de sumar ahora ten moita carga política, ten cuidado. Sí, pero bueno, pero é unha vez máis a importancia de partillar os conceptos matemáticos para comunicar, e que é moi importante que se faga, e eu creo que sen o que facedes nos medios para axudarnos a partillar as matemáticas, pois non estaríamos no momento tan doce no que estamos, e hoxe este paleso non estaría tan cheo, así que... Nós chegamos medios, non somos cuarto, non creo que pasemos de aí, pero xa que estamos aquí que catedrática de matemáticas, decir que nos como medio, cuarto. Elena, antes saliu o tema... Profesor, disculpa. Non, porque o día que se xa catedrática direino con moito orgullo, pero como ainda non o son, está ben. Ese sí que é o rigor. Queres estar no teu sitio. Es precisión matemática. Precisión matemática. Honestidade científica. Tamén. No, antes falamos do sesgo. Sí, o sesgo educativo que ten a orientar aos nenos. Como está a Facultade de Matemáticas nese aspecto? Pois eu creo que afortunadamente moi ben. A primeira promoción de matemáticas na Orla había 6 persoas, 5 mulleres e un home. Porque eu teño a teoría que cando algo nace as mulleres somos moi parteiras e estamos no inicio, cando se consolida e a cada prestixio mellor as cousas cambian, pero ademais este curso foi o curso no grado en matemáticas que máis porcentaxe de mulleres entraron en primeiro, é un 56%, e entonces estamos nun porcentaxe bastante equilibrado de homes e mulleres, e tamén é certo... Un reflexo da sociedade, 56. Sí, que antes houbo tamén outra decana que estivo 8 anos, eu xa levo 6, e o mellor esa fake news de que as mulleres non nos gustan as matemáticas, con esta presenza tan explícita, pois é máis fácil botala abaixo, non? Sin dúbida alguna, a veces a presencia é importante,
pero eu penso que máis importante que sea, esa presencia é importante, que sean os nenos e as nenas os que teñan a capacidade de escoller aquilo que lles gusta, porque non é unha defensa a ultranza ou por riba de todo das matemáticas, senón eu creo que teño o que defendo e o que busco é que sean os nenos os que eles escollan. De acordo? Pasa que os pais aí sí que temos moito que aprender ainda, non? Pero aí hai un efecto espello, referentes, non? Que sí que é importante que vexan que hai mulleres que lle gustan as matemáticas, mulleres que fan matemáticas, porque senón a veces co tema do prestixio, no ámbito femenino actívase máis o síndrome do impostor ou da impostora, entón parece que estamos mellores, se é tan difícil, o mellor eu non podo. E ese é un paso máis atrás que dan as mulleres e as nenas que os nenos. Entonces estamos en un momento para partillar uns números que tamén combinan a igualdade que tanto nos gusta. Sen dúbida alguna. Vamos sin máis, pois nada. Elena Alcuadrado, moitísimas grazas, que foi un placer charlar contigo. Gracias, Elena. Un gusto. Gracias. Chao, chao. Ana Cami, a por outra. Venga, vamos.